un grupo de veciños de Chantada tenta asentar un grupo de teatro amateur no municipio. A profesora Paque Abeledo, con experiencia dunha década en grupos de teatro interxeracionais, será que en esta aula. Xa existe unha base e unha serie de persoas que se animaron a formar parte desta iniciativa cultural e de desenvolvemento persoal. Para isto, reúnense todos os mércores a xoito da tarde na Casa da Música. As clases de interpretación son o inicio, pero a idea é que se integre un grupo suficientemente numeroso para poñer en marcha unha peza teatral este ano. Dende os nenos ata a terceira idade poden asistir a este obradoiro teatral, de onde onde fan un chamamento para completar o grupo. Así que anímense e cheguense se teñen certa curiosidade por esta arte. Os mércores nas instalacións da Casa da Música, a xoito da tarde, informarános en compromiso.